Como traballamos cos temas ou plantillas en Drupal? É ben sinxelo. O primeiro que temos que facer se cambiamos a plantilla é descargala de internet ou copiar a súa URL e instalala no Drupal. Despois de instalala no Drupal, hai que escollela como plantilla por defecto para usar no sitio. Imos ver como facer estas cousas. O primeiro imos á apariencia. Vale? En apariencia, prememos en instalar o novo tema. Vemos que aquí podemos escoller o arquivo da plantilla ou ben poñer a URL e directamente descargala do seu sitio. Ben, Drupal, como vemos aquí, drupal.org, nesta URL, pódense escoller un montón de temas para o Drupal, pero tenemos que asegurarnos de que o tema escollido vale para a versión que estamos usando. No enunciado correxido pedía que se instalase a plantilla Mayo. Ben, buscando Mayo Drupal 8 xa aparece. Unha vez estamos dentro da pantalla, da plantilla ou tema, imos a comprobar cal é o paquete da versión que temos o noso Drupal 8, co cal faríamos botón dereito, copiar a ruta do enlace, e logo iríamos de novo aquí ao noso Drupal e pegaríamos aquí a URL. Finalmente, lle daríamos a instalar. Eu non lle vou a dar para que xa teño instalado. Cando rematamos a instalación, en apariencia, vainos a aparecer ou ben aquí, se produce a instalación completa, ou ben aquí en baixo pendente de instalar, como aparece esta base. Se aparecese aquí en baixo, teríamos que darlle a instalar, vale? Ou a instalar e seleccionar de modo predeterminado. Ben, o caso é que para aplicar a plantilla, unha vez instalado, xa nos aparece na lista de temas instalados e se queremos aplicalo, temos que darlle a configurar como predeterminado. Ben, a segunda parte da práctica, despois da instalación, di que comprobe as rexións de dicho tema. Que significa eso? Cada plantilla ten uns ocos onde eu poido poñer cousas como un menú, ou como un artigo, ou un icono, ou un logo, vale? Entón, para saber onde podo poñer cousas na miña plantilla, teño que ir aquí, a disposición de bloques. Ben, aquí aparecen as plantillas que teño instaladas, vale? Pero Mayo é a predeterminada e por eso sempre me amosa esta primeiro. Entón, para ver as rexións da plantilla ou do tema, vou aquí. Fixadevos que aparecen estes rectángulos amarillos. Estes rectángulos indican os espazos onde eu podo colocar elementos no Drupal, xa xesan artigos, títulos, menús, bloques de contido, o que sexa. Vale? Esta sería a segunda pantalla da práctica. Ben, e por último, me pide que asigne o bloque de navegación, que é o menú de navegación, que nesta versión aparece aquí, Main Navigation, vale? A rexión First Button da plantilla Business. Ben, a modificación da tarefa decía que a plantilla era Mayo e que tiña que asignar este bloque de contido a posición Banner Top. Lembrade que a posición Banner Top é esta de aquí arriba, vale? De momento, se imos ao sitio, vemos que aquí arriba non aparece nada, de acordo? Entón, agora vou asignar ese bloque de contido, perdón, que me trabuquei de sitio, aquí, disposición de bloques, perdón, en disposición de bloques. Este bloque de contido a Banner Top. Desaparece de aquí e aparece situado dentro da posición Banner Top. Fixadevos que aparece en negrilla cada unha das posicións que ten esa plantilla. Doulle a guardar os bloques, vou a ver a páxina principal e aquí atopo ese bloque de navegación no Banner Top.